Queremos averiguar se os zapatos que temos na casa e nos parecen cómodos ou son como parece. Fixámonos no calzado que levamos posto ou só pensamos se combina ou non coa roupa? O calzado, por un lado, busco que me comí un pouco coa roupa e tamén adaptalo ao tempo. Por exemplo, hoxe que chovía máis, pois intentei levar uns zapatos que me cubrisen un pouco máis os pés. These boots are made for walking. Ui! Ti sabes que ese zapato que levas non é precisamente para o pé? Como non? Si é cómodo. Bueno, pero para presumir hai que sufrir, non? É que sabes que pasa? Que teñen a suela moi dura e a punta moi estreita. Xa me parecía a mí que non estaba algo raro. You keep playing where you shouldn't be playing. Ti sabes que eso que levas no pé non é o mellor calzado? Xa, pero a Solestar combíname con todo. E sabes que pasa? Que teñen a suela moi blandiña. Well, it's one for the money, two for the show. 5 centímetros, pero está cos que son para ocasións especiais ou para o día a día? Po día a día. 10 centímetros, pero a ti isto che cómodo. Ás veces non, ás veces non. Notas os pés cansos, non? Ao final do Sí, día. ao final do día sí. 7 centímetros e medio, por ti canto tempo eres capaz de andar con isto? Moito. Isto é malísimo para o pé, Dios mío. Hai que ir elegante nestes tempos. 5 centímetros, pero que pesa máis, ir guapa ou ir cómoda? Ir guapa, ir guapa. But they over my blue suede shoe. Pero vamos a ver, a ti son che cómodas esas botas que levas? Son comodísimas. Está chovendo, hai que levar un pouco calzado apropiado. Vostede que é máis de zapato duro ou zapato brando? Zapato brando. Vai vostede ao barato ou prima a calidade co calzado? Primo que o calzado sea de pele de calidade. Quedou claro que case sempre escollemos os zapatos coa cabeza, pero non cos pés. Liquor from an old fruit jar. Well, do anything that you wanna do. Bueno, saben que hai bastante confusión, así que Manu, que ademais en redes sociais faz uns vídeos aí maravillosos, imos a xogar aquí contigo no plató, porque temos aquí unha serie de zapatos e imos a averiguar deste ranking cal é o máis cómodo e o máis incómodo, e creo que imos a ter algunha sorpresa, non? Exactamente, sí. Que algúns que aparentemente parecen e non o son, non? Xusto. Sí, Vale, por exemplo, axúdeme tamén aquí na casa, están vendo vostedes a imaxe destes zapatos que temos sobre a mesa. Pensen vostedes cal lles parece que pode ser como o máis cómodo que temos aquí entre todos. Eu, por exemplo, así, nunha primeira visual, Manu, diríache que, por exemplo, mira, estes, non? Que teñen así como a forma dos dedos dos pés, non? Non sei se isto barefoot. Este, para min, sería como máis cómodo. Este en que número de ranking estaría? Bueno, este eu o poñería como top 3. É verdade que é un bo calzado, pero se non somos unha persoa maior que ten sobrepeso ou que ten unha mala pisada, o abuso deste tipo de calzado pódenos facer que teñamos unha lesión, como fascite plantar, como neuroma de Morton. Entón, pódelo usar para trasectos curtos, se estás en boa forma, pero se tes que traballar moito tempo de pé, se traballas en hostelería, non é o mellor calzado. Eu poñería no terceiro lugar. No punto 3, é dicir, nun ranking onde o 8 sería o máis incómodo e o 1 o máis cómodo, o barefoot estaría no posto 3. Estou vendo estas botas militares, que agora seguro que moitos e moitas levan en estes días de choiva, en que punto do ranking as situamos? A ver, estas botas non son as mellores para camiñar moito. Se che fijas, é que non doblan. Entón, un zapato que non doble adecuadamente non che permite facer un bo xogo á hora de camiñar. Tamén son moi rígidas por aquí detrás, moitas veces fannos ter uñas encarnadas, callos, ampollas, entón eu a poño no posto número 5. No posto número 5, fíxense vostedes o mal que nos estamos facendo nos pés, 5 de 8, as botas militares. E logo, os chamados Skechers, non? En que punto os poñemos? Uns Skechers que poderían ser, por exemplo, estes, que tamén semellan, bueno, bastante cómodos, non? Sí, é un calzado bastante bo, eu poño no número 2, iso sí, temos que ter un pouco de coidado, porque se temos sobrepeso tamén, o ser un calzado tan blandiño, pódese deformar co uso. Entón, ao final, hai que adaptalo. Vale. Pero se queres camiñar moito, moito, no posto número 2 do ranking non está mal, é dicir, que se queremos ir cómodos non sería, digamos, unha mala elección. Pero por qué? Por a sola ou por qué? Sí, ao final temos que buscar un zapato que teña certa amortiguación e certa elevación aquí no talón, porque iso vai nos facer
que o traballo, a musculatura do pé, traballe moitísimo menos. Bueno, pois anotamos aí a elección, mira, dalle a volta a carteliño para que quede aí perfecto. E logo, que estas encantan a mí, son super tendencia, estas como New Balance, que parecen super cómodas, non? Estas suporías, pode ser esta o número 1 do ranking? Non, neste caso temos o número 4. Ah, pero por qué? Porque son tamén un pelín rígidas, non son as mellores O sea, estarían zapatillas. na metade do ranking. Sí, Pero poñeríamos pero no número por qué? 4. A ver, é unha deportiva, está ben, é un uso aceptable, pero pareceme un pouquiño duro neste caso. Pode ser, e aquí, A a punteira parte tamén de está adiante, estreita? un pelín estreita, hai opcións mellores, non é o peor, pero hai opcións que son un pouquiño mellores. Isto pasa moito nas deportivas, Manu, que as que son sobre todo tendencia, que a parte da diante da punteira é como moi estreita? Sí, depende moito das marcas, dos modelos, sabes? Entón, hai que adaptar moi ben a cada un. A cada un, bueno, falando de moda e de tendencias, estas seguro que lle soan a casa, sobre todo a rapazada, non? As míticas Converse. Estas, en que punto do ranking as situamos? A ver, pois serían das peores que podemos elixir. En serio? Sí, claro, que todos os zapatos que teñan a punteira tan estreita e tan reforzada destrozante as uñas, non serven para camiñar moito porque son moi planas, non teñen amortiguación. Eu as coloco no posto número 6. No posto número 6 de 8. Exactamente. Polo ríxidas que son, non? Porque non se terminan adaptando ao pé. Sí, sobre todo a punteira, non serven para estar moito tempo de pé nin camiñar moito. Eu teño moitos casos na miña consulta en Santiago de persoas que veñen cas uñas destrozadas por esa punteira reforzada e tamén con moitas tendinopatías e dor nos pés. Bueno, pois seguimos intentando atopar, pensen vostedes na casa, cal pode ser destes calzados o número 1 do ranking. A ver, será esta, non? Os crocs, os zocos estos que leva ahora toda a rapazada. Esta a mellor opción? Non, sento dicirche, Rocío, que esta non é a mellor opción. O que falla neste tipo de zocas é o sistema de susección. Un bo zapato ten que ter unha boa sujeción, como vemos aquí, que suxeítate a zoa do tobillo. Senón, o pé irá bailando dentro do zoco. Isto, por exemplo, se queres ir á playa un momentiño, non habería problema. Pero o único que pode levar estes zocos para camiñar e camiñar é alguén como Frank da Xungla, que é un crack, un home que aguanta todo. Así que eses zocos, en que posto do ranking os situamos? Pois imos poñelos casi no peor. No peor, número 7. Fíxense vostedes, no número 7. Bueno, entón, agora estamos en situación de que solamente nos queda por desvelar o mellor e o peor, non, querido Manu? Así que, o mellor de todos, para que na casa pensen que pode ser unha inversión, entendo que non hai dúbidas, non? Entre este taconazo e este, sí, cal o mellor? Por suposto, o mellor é este tacón. Non, obviamente, obviamente o mellor pois é unha zapatilla deportiva como esta, que ten unha moi boa amortiguación, ten bo sistema de sujeción traseiro, tamén o cordonaxe é super importante, a punteira é máis ou menos ancha e ten certa estabilidade. Isto é o que a diferencia das Skechers, porque as Skechers teñen a soa con amortiguación, pero moi blandiña. Isto permítete certa estabilidade. E as persoas que teñen sobrepeso ou unha mala pisada con moitísima amortiguación, este zapato non o deforman e vai lle durar moitísimo máis tempo. Bueno, pois xa saben vostedes na casa, se queren investir nun bo calzado, aí teden este número 1 e entendo que estes tacóns os mandamos o posto número 8, entón, non? Por qué? Co bonitos que son. Sí, son moi bonitos e a ver, se un día tes unha boda, unha cena, se o levas moi pouquiñas horas ao día, como é o teu caso, Rocío, pois os podes usar, pero teñen moitos problemas. En primer lugar, este tacón é super alto, vai nos producir moito acortamento da musculatura posterior da perna, tamén a punteira é moi estreita, é que aquí non cabe un pé, isto cae de casón, un pé non cabe aquí. E, obviamente, non teñen amortiguación,
é un calzado que non nos sirve para estar moitas horas de pé. Bueno, pois enviamos os tacóns directamente ao posto número 8 deste ranking suspensos. Pois moitísimas grazas, Manu, por visitarnos no termómetro e explicarnos tan claramente este ranking. A vos pola invitación. Ata Un outro placer. día, Manu.